Hoxe, 25 de novembro, as alumnas e alumnos de Chancelas reunímonos aquí para declarar a nosa escola, as nosas aulas e os nosos grupos espazos libres de violencia contra a muller. As nenas e nenos de Chancelas facemos hoxe un acordo que prometemos cumplilo agora e ao longo da nosa vida. Trataremos a todas as nenas e nenos por igual sin discriminar a ninguén por causa do seu sexo. Estaremos atentas e atentos a calquer trato desigual que poida sufrir alguna das nosas compañeiras, avisando a un adulto e dándolle unha resposta entre todos e todas. E axudaremos na casa para que estas tarefas do fogar sexan compartidas por todas as persoas que viven nela. A Declaración Universal de Dereitos Humanos, no seu artigo número 2, di que todas as persoas tenemos os mesmos dereitos e libertades sen distinción alguna de raza, cor, idioma, religión, opinión política ou sexo. No queremos estudiar nun centro onde se compran estos dereitos. Polo tanto, hoxe declararemos a nosas escolas
as nosas escolas, as nosas aulas e os nosos grupos. Espacios libres, violencia contra a muller. Espacios libres de machismo.